Esta copa será para o mellor equipo feminino de voleibol de España. É a 11ª Copa Princesa de Voleibol que disputarán en Lugo os 4 mellores clubes da Superliga 2 Feminina de Voleibol. Nos enorgullece tener aquí la Copa Princesa en Lugo porque es un evento a nivel nacional muy importante. Es quizás el sexto a nivel nacional y eso implica para Lugo mucha promoción, mucho movimiento deportivo. A celebración da Copa Princesa de Voleibol ten o apoio da Deputación e o Concello de Lugo. As dúas institucións adican en total 115.000 euros a colaboracións co MB. Son consciente da dificultade que conleva poder organizar un evento destas características, sobre todo convencer a Federación para que aposte por unha cidade como Lugo. É importante todo ese esforzo que facedes e que levades facendo durante moitísimos anos, ese traballo que facedes nas categorías inferiores. Para o Concello de Lugo, a parte do aspecto deportivo, que nos parece importante, polo que apostamos, dedicamos un esforzo orzamentario nas nosas partidas presupuestarias, parece-nos importante polo que se dixo da promoción da cidade. Non? Vamos a visitar pois, moitas persoas procedentes de outras latitudes, de outras cidades. MB, Madrid, Chamberí, Elche, Biciusport e Xátiva son os 4 equipos que pelexarán pola Copa Princesa de Voleibol en Lugo. A competición terá lugar no pabillón municipal os días 6 e 7 de xaneiro.